Esta é a estatua de María Pita na Coruña, unha muller que cambiou a historia da súa cidade. Pero pode María Pita representar o espírito loitador da muller galega? Cal foi realmente a historia desta heroína coruñesa? O 4 de maio de 1589, as tropas do temido almirante Drake tiñan cercada a cidade da Coruña. A poboación resistía na amurallada cidade vella. No medio da batalla, uns soldados ingleses conseguiron abrir unha fenda na muralla. Un alférez, empuñando unha bandeira, logra entrar por esa fenda do muro e anima os seus compañeiros a seguir. Pero alí estaban María Pita e as mulleres da cidade esperando. A heroína coruñesa abateuno con coraxe. A baixa tivo un efecto psicolóxico sobre os ingleses, que decidiron baterse en retirada. Mentres, a poboación recobraba as forzas. Os que visiten esta casa Museo de María Pita na Coruña, halles quedar claro que foi unha muller de armas tomar. María Pita forma parte dun capítulo de mulleres extraordinarias da nosa historia como Reina Urraca, Rosalía de Castro ou Emilia Pardo Bazán. Pero a verdadeira historia da muller galega escribírona as heroínas anónimas que durante séculos mantiveron a casa, a familia, os fillos e, ademais, foron un piar importantísimo da nosa economía en todos os tempos. Hoxe imos falar da historia das mulleres, do que significou ser muller en Galicia. Empezaremos coa historia dunha labrega na Idade Media, falaremos dunha cigarreira no século XIX e acabaremos coa historia dunha mestra durante a Segunda República. Na historia de Galicia planou desde hai moitos anos a idea de que, desde a época dos castrexos, a nosa sociedade estaba rexida por un matriarcado. É dicir, que mandaban as mulleres. Esta idea procedía de autores grecolatinos, como Estrabón. Este aseguraba que as mulleres non só traballaban a terra, sino que a herdaban e a posuían. Entre os cántabros, os homes danllelo dota ás mulleres. As fillas son as que herdan e as que lles escollen esposa aos seus irmáns. Isto semella ser unha especie de xinecocracia, o que non é moi civilizado. As teorías do matriarcado son hoxe moi cuestionadas. A muller en Galicia sufriu, como en toda Europa, unha discriminación histórica baseada no dereito e nas crenzas cristiás, que a relegaban ao papel de nai e esposa. Pero o certo é que en Galicia a muller tivo sempre unha relación moi especial coa terra. As mulleres foron unha forza productiva e reproductiva fundamental no noso agro. María Martínez ten 22 anos e está a piques de dar a luz o seu primeiro fillo. Iso non lle impide traballar na terra. Daquela, era normal que as mulleres traballasen ata case o momento de parir. A María acompaña ao seu home, Xoán Pérez. A terra que cultivan non é deles, pertence ao mosteiro de Santo Estevo de Ribas de Sil. Son foreiros. O contrato de aforamento está a nome dos dous. Damos a vos, Xoán Pérez, e a vosa muller, María Martínez, o noso casar de San Romao da Limia. Isto pode lerse neste documento de 1317, no que o abade do mosteiro de Santo Estevo de Ribas de Sil lle outorga en foro un terreo a nosa parella protagonista. O curioso deste documento é que está a nome dos dous, de Xoán e de María. Eles tiveron no seu poder unha copia deste contrato que foi cortado en zigzag e que encaixaba a perfección con esta outra metade. O 75% dos contratos de foro en Galicia no medievo estaban a nome de ambos cónxuxes. Isto, de algún xeito, supón unha corresponsabilidade da muller na explotación campesiña. Responsabilidade que asume soa se morre o marido ou se este se ausenta, por exemplo, para ir á guerra. Pero este feito non respondía a unha suposta igualdade entre sexos. Era o xeito que tiñan os donos da terra de seguir cobrando a renda que figuraba no contrato foral, aínda que morrese o home. A muller viúva estaba obrigada a pagar se non quería que a botasen da terra. María Martínez, á parte de traballar e ter responsabilidades sobre a terra, é a que coida o gando, varias ovellas e as galiñas. María, ademais, ten que facerse cargo de todo o traballo doméstico. Entre outros moitos mesteres, prover de auga a casa,
acender e manter prendido o lume e facer a comida. Normalmente, a base da alimentación é pan de centeo, que ela mesma elabora e coce e un caldo de castañas con berzas, o que no mellor dos casos lle engadía algo de unto. Daquela, aínda non había patacas que chegarían de América un século e medio máis tarde. Outro labor importante de María é o fiado do liño. O traballo téxtil durante toda a Idade Media foi desempeñado basicamente por mulleres. Pero nesa xornada, mentras está ocupada nas súas tarefas da casa, María séntese mal. Recoñece que é o momento do parto, así que lle berra o seu home para que avise a parteira da aldea e a outras mulleres que veñan a axudarlle. Nas cantigas de Santa María de Afonso X o Sabio figuran unhas miniaturas que representan un parto, pero un parto de muller rica e poderosa, con comadroa e axudantes. A comadroa colocábase diante das coxas da embarazada e a axudante preto da cabeza para reducir a ansiedade. As das cantigas non son as únicas representacións medievais de partos e nacementos. Hai moitas que exemplifican a importancia que se lle daba ao papel reproductor das mulleres. Pasaron xa 2 semanas. María é nai dunha nena. Ela estáse recuperando perfectamente do parto e nota como a súa filla vai gañando peso día a día. Foi afortunada porque daquela as mulleres arriscaban a vida cada vez que tiñan un fillo e, por suposto, había unha altísima mortaldade de nenos ao nacer, sen contar as malformacións debidas aos poucos coñecementos das parteiras locais. Agora María deberá compaxinar a crianza da nena coas tarefas domésticas e do campo. Durante 2 ou 3 anos terá que darlle o peito á súa filla. Ela non é unha muller de posibles para contratar un ama de cría, pero tampouco terá a obriga de amamantar ningún neno de ricos, como nalgúns casos sucedía. Na Idade Media, os fillos dos ricos eran amamantados por mulleres campesiñas, as amas de cría. Da súa importancia dá idea o alto número de disposicións legais que regulaban esta labor. Nelas especificábase canto tempo lle tiñan que dar o peito ás amas de cría. 2 anos no caso das nenas e 3 no dos nenos, que claramente tiñan máis consideración ca elas. Tralo parto, María volvería moi pronto a traballar na terra. Posiblemente ao longo da súa vida tería 6 ou 7 fillos, dos cales sobrevivirían, segundo a media da época, 1 ou 2. María sería o prototipo de muller labrega que durante séculos perviviu no agro en Galicia. Acabamos de ver a importancia da muller no agro, pero na Idade Media tamén nas cidades tiveron importancia en labores extradomésticos e remunerados. Por exemplo, en mercados como este de Santiago, onde exercían de panadeiras, de peixeiras e de vendedoras de todo tipo. Tamén se dedicaban ao comercio, como as chamadas regatoas, que mercaban bens de primeira necesidade directamente aos produtores para logo revendelos máis caros nos mercados. Nas cidades, entre as ocupacións fundamentais para as mulleres de clase humilde, figuraba a de criadas ao servizo de nobres ou institucións eclesiásticas. Eran normalmente rapazas novas que aspiraban a reunir un dote para abandonar o traballo e casar. Destacaba a participación feminina na atención aos necesitados en hospitais e albergues. A estas dábaselles o nome de freiras, un estatus entre monxas e laicas. Ademais, había mulleres á fronte de pousadas privadas e tabernas, ocupacións non ben vistas socialmente. E eran frecuentes tamén nos oficios artesáns, sen dúbida o máis salientable é o caso das tecedoras e fiandeiras. O grupo preponderante nas actividades artesanais constituíano o das viúvas, que a miúdo sustituían a un marido ao que xa en vida lle axudaban. Había tamén moitas solteiras. Hoxe en día quedan poucos artesáns, pero aquí en Santiago ainda topamos algúns, como os acibacheiros. Malia que a aceptación da muller no mundo artesanal e gremial non era plena, na Idade Media xa había donas acibacheiras. As viúvas, como vimos antes, eran maioría en moitas actividades artesanais. Pois ben,
Aquí en Santiago tiñan igualdade de dereito no gremio dos acibacheiros. Senón, escoiten o que dicían as ordenanzas do gremio de 1443. Ordenamos que calquera muller de dito oficio que estiver viúva posa gozar de dito oficio e comprar e vender. Iso sí, podían perder parte desos dereitos se volvían casar, a non ser que o fixeran cun home do gremio. Resumindo, no campo na Idade Media traballaban tanto os homes como as mulleres. Nas cidades, os homes traballaban maioritariamente no gremio de artesáns. As mulleres facíano nos mercados ou na servidume. Os homes eran os cabezas de familia e as mulleres encargábanse da casa e de criar os fillos. A guerra era tarefa dos homes e se estes tiñan que acudir á chamada das armas, a muller pasaba a ocupar o posto de cabeza de familia. Na costa, as mulleres sempre tiveron tamén ocupacións específicas, á parte de coidar a casa e a familia. Unha función típica era o da venda de peixe. En canto o barco chegaba ao porto, os mariñeiros descargábano e desde ese momento desentendíanse del. Era a muller quen tiña que vendelo, ben en lonxas, ben indo de aldea en aldea para trocalo por cartos ou por produtos agrícolas. Isto convertía na dona dos cartos, tamén da despensa. O home só interviña se se trataba de compras maiores, da casa ou dunha horta. Se quedaba viúva, que era algo moi común, a muller da costa sufría un maior desamparo económico e social, porque a súa fonte de ingresos e a súa posición social dependía maioritariamente do que pescaba o seu marido. Unha das actividades máis destacadas da muller mariñeira foi o cosido e o arranxo das redes. Hoxe segue habendo redeiras como estas de Rianxo. O caso é que a partir do século XIX a muller mariñeira comezou a ter gran protagonismo no inicio do proceso fabril. Primeiro coa salga e despois coa conserva. E foi tamén na costa, e no século XIX, cando se implantou a fábrica con maior número de mulleres traballando nela, a fábrica de tabacos. Diso trátanos a seguinte historia.